Benvidos ao noso traballo. Neste vídeo vamos tratar un apartado moi importante da economía, os sesgos cognitivos e a toma de decisións. Primeiro, preguntaredesvos que é un sesgo cognitivo, pois é un efecto psicolóxico que fai que pensemos de maneira incorrecta sen darnos conta. Para entendelo mellor, vamos a explicarvos os seus tipos. Contabilidade mental. As persoas soemos dividir o diñeiro en diferentes categorías, chamadas contas mentais, en función de como vayamos a emplear ese diñeiro. Efecto ancla. As persoas soen darlle máis importancia á primeira información que reciben. Efecto manada. As persoas fan certas cousas porque as demais as fan. Efecto marco. As persoas soen estar inclinadas a tomar decisións dependendo de como se lle presenten as opcións. Coperrín ao seu servicio, dígame. O resto deixamo a min. Efecto dotación. As persoas soen darlle máis valor a algo cando xa o teñen. Aversión ás pérdidas. A maioría de persoas preferen evitar pérdidas antes que o ter ganancia. E por último, efecto de atracción. Mostra como a introducción dun tercer produto pode cambiar a elección entre os dous primeiros. E ata aquí chegaría o noso traballo.